O CB Chantada logrou unha vitoria capital a pasada fin de semana fronte ao León nun paso firme que case garante a entrada na fase de ascenso e fai revivir un soño recente para os de Fafián. O resultado foi de 79 a 71 no pabillón chantadino. Fixeron un gran partido, os xogadores, ao final León maquillou un poquinho o resultado por pérdidas nosas, pero basicamente foi un partido no que desde o primeiro ao cuarto acadamos unha diferencia de 10-12 puntos e a partir de aí chegamos a ter ata 22 puntos, pero bueno, moitas veces pues, relaxámonos un poquinho, vimos a victoria aí xa perto, e a verdade é que bueno, estuvemos moi ben a nivel defensivo nos dos primeiros cuartos, deixamos a León en 30 puntos, que eso é importante salientalo, e despois, pois, bueno, os dous xogadores norteamericanos, tanto Solarin como Nous, pois, despois do mal partido que fixemos en Marín, pois quixeron resarcirse un pouco, tuveron a certo cara ao aro, e depois secundados por o resto de xogadores, pois a verdade é que acadamos un triunfo que é moi importante para nós, é meter casi un pé na fase de ascenso, e, bueno, ahora quedan 5 partidos, levamos 3 victorias máis o Averás, co cual cun un partido que gañemos probablemente podamos estar xa, pero bueno, non vamos a especular, vamos a seguir traballando da forma que estamos a facer, e bueno, temos un partido sábado en Lugo complicado e vamos a tratar de acadalo canto antes para encarar esa fase de ascenso con tempo. O Estudiantes non está no seu mellor momento, pero ven de incorporar a novos xogadores e verase motivado pola presión de atar a permanencia que aínda non ten garantida o filial do Breogán. Lugo sempre é unha pista complicada porque eles ali meten moito ritmo aos partidos, o nivel físico que van tratar de impoñer vai ser un nivel físico moi alto, con baloncesto de moito contacto, e nós temos que ter a cabeza fría, non perder a concentración e fundamentalmente os nervos, e tratar de sair a facer o noso partido, e xa che digo, a ver se acadamos esa victoria que nos dé a tranquilidade e que nos permita xa preparar a fase de ascenso. Obxectivos que medran dende o inicio de tempada no que se pensaba en acadar a permanencia despois da tormenta que precedeu a competición. Os americanos e tamén Rubén Pernas foron chave para completar os que quedaban do ilusionante CB da pasada tempada. Fixemos novamente un grupo humano de calidade e iso pois, é unha vale, é unha garantía. De feito, pois, bueno, os xogadores norteamericanos que fichamos moitas veces din que é sorte, pois tampouco é sorte, porque eu concretamente, xunta directiva, pois, pasamos un mes prácticamente vendo vídeos de xogadores norteamericanos, preguntando un pouco polo seu perfil psicolóxico, polas súas cualidades humanas, e despois o que é o talento, pois vese nos vídeos. E, bueno, non é unha, digamos que é unha aposta cos ollos pechaos. Soñar outra vez un pouco? Sí, un poquinho soñar outra vez e volver a repetir un déjà vu do que pasou o ano pasado ao final de tempada.